fórmula perfecta, sí, a fórmula que me permite crear un ser vivo, a fórmula que me permite crear una criatura que salve o rock and roll da terrible extensión que está a sufrir. Así que non perdamos máis tempo. Tranix, mans a obra. E non lles falta de nada, e teñen orellas. Temos orellas, temos orellas, temos orellas, temos orellas. Temos brazos, temos pernas, temos pelo na cabeza, sí. Temos orellas, temos orellas. Temos pés, temos xeontos, temos boca, temos ollos, sí. Temos orellas, temos orellas. Temos mans, temos dedos, temos dentes, temos beizos, sí. Temos orellas, temos orellas. Temos lingua e ombreiros, e tamén temos concellos, sí. Temos orellas, temos orellas. Que cada un nadara para un sitio diferente. Estaban vivos, estaban sós, pero xa non se tiñan entre eles. Estaban sós no mundo, cada un por separado. Onde vai que non os vexo? Onde van os meus irmáns? Estaban aquí e agora xa non están. Onde vai que non os vexo? Onde van os meus irmáns? Agora estaban aquí e agora xa non están. Non sei que vou facer, perdín as miñas. Porque as criaturas son así. Saben coidar de sí e saben sair adiante. E agora que xa estamos todos xuntos outra vez, que poderíamos facer? Unha merenda! Unha merenda, poderíamos facer unha merenda. Sí, poderíamos facer unha merenda, pero tamén poderíamos facer outra cousa, non? E que outra cousa poderíamos facer? Como que outra cousa? Unha banda de rock and roll, que vos parece? Que? Unha banda de rock? Xa estamos tardando! Que me parece? Que me parece a idea de formar unha banda de rock and roll? Vos, fillos meus, podedes ser o que quirades, podedes escoller o que quirades ser, pero se a idea vosa é formar unha banda de rock and roll, que me parece a idea? A idea paréceme! Aguanda, buluba, balanda, buu!